A celebración este domingo da tradicional procesión das Mortallas, a que acoden miles de persoas, foi unha das razóns que levou o Executivo pobrense a deseñar un amplo operativo de seguridade para a prevención de situacións de risco. Vamos tamén contar ca presencia do grupo de apoio logístico do 112, do Gali, que vai a aportar o seu posto de mando avanzado, que é un camión que está destinado, preparado para facer de eso mismo, de posto de mando avanzado, onde se reunirán os mandos ese día para coordinar todo o dispositivo do operativo. E tamén van a traer unha serie de videocámaras para poder gravar todo o percorrido e poder ser visionado no mismo posto de mando e que así facer unha mellor coordinación do operativo. Ese día reforzarase tamén o número de efectivos con membros da Policía Local da Pobra, tamén de Rianxo e da Comandancia da Garda Civil da Coruña, ademais das agrupacións de voluntarios de protección civil de varios municipios veciños. Que hai un esforzo tremendo en seguridade para garantir que todo transcurra sin ningún problema. Agradecer, pois, efectivamente, a subdelegación do Goberno, a Comandancia da Coruña, pois todos esos efectivos da Garda Civil que son importantísimos para un momento como este. Toda a nosa plantilla vai a estar aí, todos os que están de alta, e, por suposto, tamén o voluntario de protección civil. De cara á prevención de emerxencias sanitarias, 8 técnicos acompañarán a procesión dotados de desfibriladores e material de primeiros auxilios. Tamén se disporá de 4 ambulancias de soporte vital básico e unha de soporte vital avanzado. Imos a contar con 4 ambulancias de soporte vital básico, unha ambulancia de soporte vital avanzado e 4 equipos de 2 técnicos que estarán repartidos polo recorrido da procesión e irán dotados de material de primeiros auxilios e desfibriladores por se acaso foran necesario. Ese día, dende as 8:30 da mañá ás 3 da tarde, estará pechado o tráfico á estrada C305, no tramo comprendido entre a rotonda da estación de autobuses e a entrada á Rúa Venecia, así como tamén a C302, dende o cruce da Atalaya ao centro da vila. Dende o Concello aconsellase aos visitantes empregar os aparcadoiros habilitados na zona de Venecia no campo da feira, evitando así o centro da vila. E que contamos con esa colaboración toda que acaba de dicir o Concello.